Chámome Rubén Constenla Vilar, son da cidade da Coruña, en la que traballo no IES Terra dos Sallas en Santa Comba como profesor en formación profesional e unhas horas en bacharelato, e teño 38 anos. Falo galego desde o ano 2016. Considero que comezou todo en 2011 porque participei no movimento do 15M ou dos indignados, e aí nas asembleas e tal a xente falaba galego, en la que logo fixen amigos e amigas cos que seguía falando en castelán, pero comecei a intentar nas asembleas falar sempre en galego, pasei a escribir tamén no Facebook maioritariamente en galego, e logo en 2016, antes de comezar o mestrado de profesorado, decidín ese verán pasar a falar galego, aproveitando que ia a coñecer moita xente distinta, que estaba nun momento no que me parecía que tiña sentido dar o paso a falar galego. A familia ben, de feito uns anos atrás, aínda que actualmente xa non son, me fixera vegetariano e fora dun día para outro, entón a familia lles dixen vou falar en galego, eu creo que o tomaron en serio e sen máis. De todos modos, o meu pai é galego falante, a miña nai se criou nunha aldea na Estrada, pero falaba castelán connosco, nos criou falando sempre en castelán. Logo, amigos e amigas, maioritariamente, o sea, en xeral tamén moi ben. No meu caso, considero que non sentín o estigma, un ámbito no que creo que hai bastante estigma é o no ámbito laboral, pero, por exemplo, como profesor, pois un sector no que non hai ese estigma. En xeral, sí que creo que hai estigma. Fun criado que a miña nai nos falaba en castelán, porque consideraba que o normal vivindo nunha cidade, bueno, o máis útil, o mellor para o noso futuro era falar en castelán. A veces coñeces xente que medio intenta saber se es do rural, o sea, se estás na Coruña pero ves do rural, entón tamén ao mellor eso te preguntan se es de determinado partido ou se es de ideoloxía nacionalista. Logo eu creo que nos traballos tamén si pode haber estigma, e creo que en parte ten que ver co capitalismo que quere unha globalización e como un idioma que faga aumentar a productividade, entón en cada sitio hai un idioma, pois o mellor nunha multinacional van querer que fales inglés, o mellor case por riba de castelán incluso, entón se promove ese tipo de cousas que van en contra dos idiomas minoritarios. Creo que é importante falar galego porque é unha lingua que se pode estar a perder e pode acabar sendo case unha lingua medio morta, pero no meu caso os motivos principais diría que son políticos e que teñen que ver coa concepción que teño do mundo, de que me parece moi importante coidar todo o local, entón consumir en local e relacionarse co idioma da xente de onde estás, e logo tamén a defensa que fago, bueno, aínda que son de cidade, cada vez defendo máis o rural, unha lingua que sobreviviu durante o franquismo, aínda que ao mellor non a usasen por escrito, a seguían falando, e me parece que é a lingua que se debe empregar neses sitios. Para min o importante é que investiguen cal é a situación da lingua galega. Logo, que tamén lean o que publica o Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega, ou os resumos que hai en noticias, sobre que idioma se está falando cada vez menos, que saquen unha conclusión sobre cal dos dous pode ser o idioma que pode ter problemas para subsistir, porque o galego é unha lingua minoritaria, pero tamén minorizada. E se despois de todo iso chegan á conclusión de que hai que defender o galego e se queren animarse, aínda non o falan, a falar o galego, diríalles tamén que o falen con xente de confianza, porque é posible que haxa máis persoas interesadas en dar o cambio, e poderían incluso varias persoas comezar a vez a falar en galego e animarse unhas a outras.